empecé a estudiar nunha escola en Canido dunha muller que ponía escola destas escolas particulares, digamos. Ela fora monxa, íbamos a Canido como a 1 kilómetro ou 2, hasta que entrei na Escola Obrera en Ferrol. A Escola Obrera era a escola de fillos de traballadores da Bazán. Estaba regentada por os hermanos da Salle. Aí entrei aos 8 anos, estuve hasta os 14, que entrei despois na Escola de Aprendices da Bazán. Bueno, se aprendía un pouco de todo, pero fundamentalmente te encaminhaban a parte técnica, porque eso, de feito, os 2 últimos cursos de estar en esa Escola Obrera lle chamaban cursos de iniciación profesional. Como que te preparaban para entrar na Bazán xa, de aprendiz, non? Porque daquela collían aprendices da Escola Obrera unha parte e outra de entrada libre, que a través dun examen entraban, que era xente da calle que non, bueno, da calle, que non eran da Escola Obrera, digamos. Sí, sí. E que entraban. Sin embargo, cando nosotros entramos, nosotros fomos o último curso que colleron aprendices de 4 anos, aprendices, digamos, dos de sempre. E entramos 32, me parece, que éramos os que terminábamos da escola. Entramos, fomos, digamos, o último curso de aprendices. Claro, eso xa che empeza a marcar, porque xa empeza a haber aí unha pequena pelea por reivindicar e tal, non? A partir de aí empezamos a participar nas juventudes comunistas, con a JO, a través do cura Vicente, que era o cura da nosa parroquia. Facíamos carteles, íbamos unhas horas antes da entrada, entrábamos con os operarios, digamos, un pouquiño antes, e saltábamos a ventana dos cuartos de aseo e colocábamos carteles, bueno, facíamos ese tipo de cousas. Empezaba a vender o mundo obrero de forma aos amigolos por ali, bueno, esas cousas. Eso era con contagotas, alguén se acercaba a ti, bueno, a través de... Eu creo que foi a través de meu pai, pero non se acercou meu pai, se acercou, eu creo que fora un tal Pepobo, que era maior que nosotros, que xa estaba traballando ali, me parece que fora el, o que nos, polo menos a min, a tojo me tin eu, o sea, íbamos un pouco a outra xente, non? Primeiro tal, nos reuníamos despois por fora, nos campos por aí, bueno, íbamos creando, digamos, os núcleos, as células, aquelas famosas da xuventude. O 68 foi cando prenderon a meu pai, cando foron á casa, eu estaba de aprendiz, foron á casa a registrarnos a casa e o levaron preso, estuvera uns días na cárcel. Mas esas cousas tamén te marcan, porque empezas a tomar conciencia cabrona, ademais, porque é unha situación moi complicada e moi jodida. Te encontras eso que estemos na casa e que entren 2 tíos con 2 testigos que colleron na barda abaixo para cachearte a casa, que che revolvan toda a casa, que non sei que che revolve, che dá unha volta na sangre que non é normal, é máis, en ese momento se che pasan moitas cousas pola cabeza, incluso liarte a hostias con os policías, non sabes, non? O que pasa que, bueno, con 16 anos tampouco, pero bueno, que te marcan moitísimo. Debeu ser en diciembre do 70, a finales, con... estaban os artículos do Foro dos Españoles suspendidos, como se facía daquela, que era medio estado de excepción. Daquela houbera unha movilización por a fundición de Megasa. Sí. Pero eu facía 2 días que tuvera un accidente de moto, tiña un perrote, estaba no hospital. E detuveran a todos, porque, bueno, se ve que alguén cantara e tal, e detuveran a moita xente, sobre todo os da célula miña da xuventude. Me foran a buscar a min tamén á casa. Pero, claro, eu estaba no hospital, entonces, cando salín, eu cumpría 18 anos, en diciembre, e en xaneiro eu quería quitar o carné de conducir. E tuve que ir a pedir un certificado de boa conduta ao cuartel da Guardia Civil que estaba ali ao lado da miña casa.
Claro, fun ali e entrei, pero xa non salín. Porque xa me retuveron ali, chamaron a policía veu a buscarme. De feito, cando salín, miña nai e miña irmá maior, que estaban atentas porque non salía dali, foron ali e cando me querían levar no coche se puxeran diante, bueno, depois se veran xuicio e tal. Lle decía unha outra, atropéllalas, non sei que e tal, e claro, eu estaba dentro do coche acojonado, aquilo era unha situación, demencial. Estuve en comisaría, debín estar 4 ou 5 días, non estou seguro. A mí non me levaran a Coruña á cárcel. A comisaría era aí en Esteiro, e tiñan varios pisos que eran as oficinas, e abaixo de todo era onde tiñan os calabozos. Estaba o cuerpo de guardia, na parte de atrás estaban os calabozos. Os calabozos eran unha habitación pequena con un banco de pedra, de cemento, que che daba unha manta. O que rompeu con todo foi o convenio, que daquele exigíamos un convenio provincial, porque Bazán tiña o convenio das 3 factorías, Cádiz, Cartagena e Ferrol. Pero tanto os de Cartagena como os de Ferrol, digamos, o comité non, o xurado de empresa, eran casi postos pola empresa, ou era o que se decía daquela, non? Que eran moi tendentes á empresa, digamos. Entonces o que queríamos era que nosotros decíamos que as condicións de aquí non eran as mesmas que as de abaixo e reivindicábamos un convenio propio. E por aí empezou a saltar a situación. E un día chegamos á entrada da Bazán e resulta que nos encontramos con que detuveran, non deixaban entrar a varios do comité, do xurado de empresa. E a partir de aí saltou, non? Pois empezaron a facerse asambleas, que había moita conciencia xa dentro da Bazán, pero xa transmitida a toda a población de Ferrol, porque daquela non había asociacións de veciños todavía, pero había sociedades culturales, sociedades deportivas, e xa estaba metido en ese núcleo, eso se aproveitaba para facer conferencias, había un movimiento xa con algúns curas obreiros. Había xa un entramado, digamos, na sociedade de Ferrol que xa aquelo estaba fervendo seguido. Antes houbera os problemas de as diferentes fábricas pequenas que había aquí, bueno, pequenas de 500 traballadores, como era a Maderera, a Pisbe, Fenia, que xa crearan uns conflitos importantes porque querían cerralas. De feito, no 68 o meu pai o detuveran cando polo conflito da Fenia, de Pisbe. En Bazán era onde se estaba o núcleo forte, que se foi estendendo hacia esas outras fábricas, non? Eu non sei, os demais tampouco, pero eu non estaba acostumbrado a ver semejante movilización, eso de ver 4 ou 5 mil personas diante da dirección. E cando salimos, cando nos botaron, a policía, vimos chegar a policía, entrou dentro da fábrica os buses, microbuses estes da policía, que eran os que había antes. Empezaron, primeiro nos avisaron, con os megáfonos e tal, e despois empezaron a botarnos os buses contra nosotros, e os tíos detrás zaupándote e tal. E fora estaban esperando outros tantos para que, aquilo era, veías escenas de todo tipo, porque xente cabreada, xente que collía paus para defenderse, e que non sabías como iba a salir aquilo, non? E ibas, a remolque, despois sales afora, te encontras con peleas por aquí, por alá, cada un non sabías a onde ir, porque non sabías que facer. E xa o día 10, xa cando quixemos entrar xa estaban as portas cerradas, xa nos concentramos no cantón, a ver que facemos, os poucos delegados do xurado de empresa que había, pois intentaron organizar un pouco a situación, pois vamos para as pías e que veñan os da Astano porque isto tal, e iso xa foi unha marea, todo cerrado, Bazán, o sea, Ferrol era eso, fúnebre, digamos, non? Cando fomos para as pías nos atacaron desde o Pilar, aquelo xa foi desmedido, non había un control, aquelo, por moito que quixeras
facer pa aquí ou pa lá ou organizarte, aquelo se desmandaba, xa era... Ali, o 10 de marzo, que che caían ao lado. Amador caeu ao lado do meu pai. O meu pai estaba ali e lle caeu ao lado. Os outros, por ali, sentías as balas silbar. Estabas na Avenida das Pías hacia o Pilar e viñan con os buses tal, pero de repente había un bus do Ideal Gallego parado, que paráramos ali con camións e tal, e unha ráfaga de metralleta a todo o largo do bus. Bueno, eso... En ese momento pensas de todo. Pero estás ali e tes que esconderte, non sabes que facer. Pero xa cheo de policías, non podías ir a ningún sitio, che mandaban tal, non te podían ver dous xuntos, aquelo era... Eso, de guerra. Sí, o que pasa que, claro, daquelas noticias che chegaban moi mal. Cando chegaban aquí xa pasaran non sei cantos días. Entonces, o que nosotros sí que valorábamos moito era a actitud da población en xeral. Eso era... Que notabades que estaba con vos, que non vos deixaba isolados. Despois viñeron xa, bueno, as detencións cando empezaron a levar a xente para a cárcel e os que quedaban intentando organizar algo. Pero bueno, xa foi moi complicado todo. Non estou seguro, me parece que foi o día 19 ou 20 de marzo, non estou seguro. Bueno, teño aí a fecha cando me mandan a multa que me van buscar a casa. E daquela... E vas directamente á cárcel de Coruña? No, paso polos calabozos. Estou, non sei se 2 días no calabozo da comisaría, despois me levaban para o depósito municipal, e dali, no depósito estuve un día, me parece, con outra xente, e despois nos levaban nun furgón para Coruña, para a cárcel. Eu tuve a suerte de que non me tocaron, me dieron 2 bofetadas, non sei se era para espabilarme, que me fixen o tonto todo o que puiden, pero, era unha situación moi, moi complicada. E sobre todo cando vías baixar a eso a xente que non era da Bazán, que os cribaban, hostias, pero os cribaban. Foi unha situación bastante boa para min dentro do que era, claro. A primeira impresión, bueno, como entras na casa xa non sabes, non? Cal é a primeira impresión, pero bueno, ves un núcleo, vías o centro, que era onde estaba. Aquelo tiña unha forma tipo, eu creo que era unha cruz, máis ou menos. E tiñan o núcleo ali, que era onde estaban todos os jefes da prisión, os guardias, os tal. Despois se distribuían para cada patio, mandaban algún. Nosotros estábamos en un patio aparte, que era o patio que antes era para os menores, me parece, e nos meteran ali a todos os políticos, nos meteran ali, non? Dormías na celda, pero xa, en canto tocaban diana, te lavabas un pouco e, xa ibas para o patio, botabas todo o día no patio hasta que volvías a dormir. Ali comíamos, ali tiñamos, bueno, ali nos organizábamos a xente maior, digamos, era a que organizaba para nosotros, pero xa os que estaban ali tiñan aquelo máis ou menos. Había clases para ir tal, diferentes. Eu me acordo de matemáticas porque non la daba Álvarez Areces, que eran matemáticas modernas, que lle chamaban daquela. El era profesor na universidade ou estaba estudiando, bueno. Depois nos organizábamos, bueno, en equipos de fútbol, para facer competicións, para ir pasando o rato, non? Había unha despensa con todas os víveres que nos mandaban de fora, a familias de outras partes, de solidaridade, che mandaban sempre tal, e nos organizábamos, tíamos un cuarto que era a despensa, e había
unhos encargados de despensa. Entre eles estaba meu pai, o vello pillado, e quen era? Argemiro. Un ambiente moi distendido. Entre eles, despois, os maiores veías que se apartaban para organizar cousas xa a outro nivel, non? O día 1º de maio que nos tocou ali que organizamos unha festa ali. O director da cárcel estaba acojonado, non sabía, aquelo era... Porque, bueno, nos organizábamos con tempo, bueno, temos que facer algo, non sei que, tiñamos as visitas da xente, entonces, bueno, abrimos as ventanas e cantamos a Internacional a hora das visitas, e cando cantamos a Internacional, quixera entrar a policía dentro, bueno, que non sabía, menos mal que o director da cárcel dixo quietos, que non pasa nada, que xa falaremos con eles, bueno, fora unha delegación a falar con o director, bueno, nosotros nos organizamos, isto temos que celebralo, non sei que, e ali estábamos. Bueno, fixamos unha festa, comida que nos mandaban de fora, e, bueno, celebramos o 1º de maio na cárcel. Que esa é a outra parte. A decepción de que esperas que toda esa batalla e todos os que foron caendo polo camiño e con todas as consecuencias que hubo, que diran outros resultados. Pero os resultados son os que son. Se negocia, non sei se con bon criterio ou con malo, ainda teño moitas dudas, pero foi o que foi. E claro, creas unha decepción porque a conclusión que sacamos é que hai que seguir batallando, que as cousas non se van a dar nunca e que tens que seguir peleando. Hai unha estrofa pequena que fala dos combatientes de Playa Girón, pero había unha estrofa que me gustaba porque me podía encaixar ali, que era: son semillas que cayeron en el surco y germinaron, son capullos que brotaron, son flores de libertad.